vamos a poñernos entón a Paco que nos explique realmente como fai. Entón, a ver, trouxemos así algúns exemplos. Primeiro, os contos para os máis pequenos. Fixade, temos aquí unha colección de contos, este que vimos de violín, por exemplo, estes contos de cartoné, vale? Esta colección que son pequenos poemas. Sí. Ibas a chamar Poegrafo. Sí, todos os que trouxemos son de Carandra. Exactamente, Antonio Rubio, que estuvo aí uns días por aquí, a semana pasada estiven con eles dous. Entón, esta é unha colección para moi pequeniños, porque é unha colección de pequenos poemas ilustrados, que os poden ler sin saber ler, o sea, se poden ler simplemente a través das imaxes ou dos pictogramas que aparecen no libro. Vale, entón, estes son contos que son moi rítmicos, todos moi rítmicos, son como cancións, como pequenas rimas, vale? E así o comenta Antonio, o seu autor. Vale, entón, nós o que facemos con estes contos é inventar unha musiquiña ou coller unha musiquiña, que a veces inventar é complicado, pero sí que sabemos todas musiquiñas que sabemos de toda a vida, de xogar no patio e tal, e utilizar unha desas musiquiñas para contar o conto. A ver como faríamos. De todas formas, son melodías moi sinxelas, porque tamén, cando son primeiras idades, pois costaches máis, non? Facer melodías complicadas. Un segundo, que hai aquí... A ver, dime. Que casi nuestra compañera leyó uno de Piñeiro y también Piñeiro dos primeros E como facías? A ver. Decía que lo leía muy rápido, que había acabado de leerlo dentro. Lo leo muy rápido. ¿Sí? Porque delante somos nervios. A ver, aunque sea... Y con la rima. Los míos son tus compañeros. A ver, espera. Pero é normal. En mi clase no sé por qué lo decía rápido. Y en la otra clase segundo, lo hacía bueno, de hecho, un salto no, así normal. No sé por qué. É que eso é moi normal o que che pasa, sabes? Aos nervos normalmente o que nos fan é acelerar. E moitas veces non vocalizar, falar máis rápido da conta. Isto é normal. Eso te vai pasando cando tens que entrenar, por eso decíamos de contar os peluches, os primos, os avós, os pais, todos os que podas entrenar. Si están vivos, millor. Vale, genial, porque están vivas, son máis exigentes, vale? Sí. Pues bueno, podemos decir a Paco que nos cante como canta Piñeiro. Perdón, violín. Paro de falar lento, yo os digo que teñen que ler o conto como dando pasos grandes. E a vez que falan, ir dando a marcar un ritmo máis lento. Yo le he añadido dos, porque me gusta esa rima. A ver, Piñeiro, dos Piñeiros son dos, solo de dos. Ti fas como un estribillo. Bueno, eso veredes que se pode facer tamén. Hai veces que aos contos inventámoslle como completámoslo. Verémoslo despois co seguinte, veredes. Logo nos trouxeron a Laia, violín, Piñeiro e creo que un El zapato. El lugar. Y también el de las cartas, que es como... Sí, el cocodrilo. De una guerra de cartas de Gastón Pino. Deixamolle contar A o... ventaxa que tengo de ser contacontos e andar facendo as campañas de animación é que ás veces contas con preferencias sobre vos. Por exemplo, vos vedes o libro de violín. Pois, eu teño a posibilidade de poder acceder a un libro de violín como este. Un libro de violín como este, para un neno pequeno, mola moitísimo máis. Pero que ademais non é que mole, é que vos fixadevos un neno que este sentado ali onde está o profe e diga Paco, vos vou contar o conto de violín, que bo? E non ve nada, non ve. Entón, vos cando fagades elementos, se queredes contar este conto e facedes un elemento, facede o grande. O sea, a mellor non tedes un enchufe de Paco coa editorial para que lle facede o grande. Pero facede o vos, facedes os elementos en grande para que se poidan ver. Lima. Claro. Esto es... Hai que ter en conta que tamén isto foi deseñado para que un neno pequeno poida manipular cas súas mans, que non son grandes, poida manipular. Que pasa? Agora mesmo estamos mostrando o libro, entón podemos facer este tipo de edicións para facelos grandes e máis espectaculares e para que un público un pouco grande poida... Agora hai moitas preguntas. Vamos a contar primeiro de violín un cachiño e despois facemos unha rolda de preguntas e imos avanzando nos contos para non atascarnos. Bueno, da igual. Sí, a ver, Paco, como fala? Eu normalmente cando son o que lle chamamos pictogramas como estes, solemos utilizar a regla do 3, non? A
regla do 3 consiste en que normalmente fais un repaso 3 veces. Unha primeira de presentación, unha segunda de confirmación e unha terceira xa de participación, donde xa está asumido o que o conto, entón participamos. Entón, vamos facer un exemplo práctico, pequeniño, pensando en que vos sodes nenos pequenos. Vale. Non é o caso, pero bueno. Imaginade, nos abrimos o libro evidentemente vémolo moi grande. Entón, o que teníamos que facer, o que lle digo aos nenos, cando non saben que seguramente sabedes ler comigo, e o único que tedes que facer, todas e todos, é repetir despois de min. De acordo? Imos alá. Glin, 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 fai o violín. Agora vos. Glin, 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 fai o violín. Moi ben. Pom, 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 fai o tambor. Pom, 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 fai o tambor. Genial. Turuleta a trompeta. Turuleta a trompeta. Din, don, da a campar. Din, don, da a campar. Plas, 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 as mans ao chocar. Plas, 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 as mans ao chocar. Mua, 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 un bico de papá. Mua, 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 un bico de papá. Moi ben, está visto que sabedes ler todas e todos moi ben. Imos coa fase 2. A fase 2 consiste en que podémolo ler e podémolo cantar. Así que moi atentas e moi atentos. O único que tedes que facer é repetir despois de mí, de acordo? Glin, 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 fai o violín. Glin, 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 fai o violín. Pom, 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 fai o tambor. Pom, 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 fai o tambor. Turuleta a trompeta. Turuleta a trompeta. Din, don, da a campa. Din, don, da a campa. Plas, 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 as mans ao chocar. Plas, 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 as mans ao chocar. Mua, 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 un bico de papá. Mua, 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 un bico de papá. Genial, bueno, sabedes ler e sabedes cantar, moi ben. Vale, pois chegamos á fase 3. Na fase 3 lemos, cantamos e imos facer xestos. Así que, preparadas e preparados. O único que tedes que facer é repetir despois de mí. De acordo? Que va, vamos a preparar. A ver. Glin, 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 fai o violín. Glin, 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 fai o violín. Pom, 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 fai o tambor. Pom, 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 fai o tambor. Tu, pa. Din, don, da, a campa. Plas, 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 as mans ao chocar. Plas, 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 as mans ao chocar. Mua, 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 un bico de papá. Mua, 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 un bico de papá. Muy bien, pues un aplauso para todos. Pues eso sería, a ver, más por aquí levantadas, a ver, va. Sí, ¿veis? Estos son los momentos que ahora tengo que repetir, vais a los violines, los dos. Vale, a ver. Bueno, estamos todos ya otra vez atentos. A ver, ¿qué dudas había por ahí? A ver, observación. Cuando Paco sí había dicho que en los libros se decía leías una vez, la segunda vez leían contigo y la tercera vez cantaba contigo. Yo en lugar de hacer los 3 pasos, el segundo con mi primeiro hice los 2, porque les gustó mucho el segundo. Aunque mi clase dijo que ese libro era para infantil también. Claro, que estos contos, a ver, podedes facer, bueno, hai contos, a ver, hai contos, por exemplo, neste caso, como violín,
posibilidade de poder facer xestos, pero hai outros donde non é posible, non? Hai outro, por exemplo, que estou contando este ano, outro pictograma, e que non dá para eso. Entón, o que faz, estableces outro tipo de rítmica. Facemos dúas fases. Unha fase donde sempre é importante que o contador leve a voz cantante e o público siga o teu ritmo para que poida facer esa presentación e que lle quede claro, e a partir de que hai esa presentación e todo o mundo ten claro o que ten que facer e como funciona o conto, aí un deles poñen esa parte. Como poden facer esa participación? Pois normalmente utilízase a música, a canción. A canción, evidentemente, cando vou eu, pois eu só facer varias cousas ao mesmo tempo non son capaz. Pero cando son dous contadores, mentras un está cantando e outro está acompañando musicalmente, eso mellora moitísimo. Se sodes dúas persoas, normalmente, ao mellor, o paso que ti dicías de poder, no segundo paso, facer os xestos ao mesmo tempo, se podería facer. El del Piñeiro no era como el de violín clásico así, lo había hecho como Piñeiro, así un poco más a ver, Rock and rolleado. No, así no, como decir así, menos así. Bueno, sabes como fan os nosos compañeros? Nós temos outros compañeros que son dous, Patricia e Alex, que Alex é acordeonista, é músico e ela é contadora, entón teñen a facilidade neste caso que non ten Paco, que ten que facer todo ao mesmo tempo. Eles cantan o de Piñeiro ou repiten dúas veces, din Piñeiro, Piñeiro, dos Piñeiros son, enriba dun deles debuxa un avión, enriba dun deles debuxa un avión, van repetindo, utilizan a repetición como elemento para, digamos, que os nenos e as nenas vayan participando. A ver, máis dúbidas por aí? A ver, vamos a ir para... bueno, a ver, dime, a ver, que tienes especialista? Óscar Villán y Antonio Rubio. ¿Cuántos libros hicieron? Es que solo se lo digo. Ui, Óscar Villán fixo moitísimos. Mira, Óscar Villán é un ilustrador moi prolífico. Desde que fixo o seu primeiro álbum, que además foi o Coelliño Branco e que además lle deron o Premio Nacional de Ilustración no ano 99, porque é relativamente novo, ten 40 e pico anos, Óscar, pois xa ilustrou un montón de libros. E Antonio Rubio, pois tamén escribiu moitos libros. Ele é profe, está xubilado, e escribiu varios libros, sobre todo de poesía para nenos, libros rimados, porque ele é un especialista na tradición oral, na poesía de tradición oral, sabes? O sea, nesta poesía que nos chegou a través dos nosos avós. Claro, ele é de Castela, entre Castela e Extremadura, entón ele é un especialista da tradición oral da súa terra, da súa zona. Entón, de aí veñen os libros estos, porque el ten a teoría, como moitos especialistas, que sabedes cal é a primeira literatura que nos dan cando somos pequenos, cando ainda non sabemos casi nin mirar, pois as nanas, os xogos, os acordes de 5 lobiños, esas rimas, coas que nos van construindo o corpo, nos enseñan onde temos a frente, onde temos a villa, non? Sabedes todos estes xogos que se fan os nenos pequenos. Bueno, pois con eso, esa tradición, ele é un especialista nesa tradición, e aí é onde se inspirou para facer estes libros, que son libros, a pesar da súa simplicidade, que parece unha cosa moi tonta, moi simple, pois digamos que son libros que conceptualmente son complexos. O sea, que hicieron muchos libros y... Sí, os dous, moitos libros, sí, moitos. A ver, que máis tú sabías? Nos usamos unha técnica tamén, de, por exemplo, que fixo Pablo, de que o personaxe dorme, e así non se descontrolan todos. Eso tamén é un bo truco. Tens un personaxe que queda dormido, como Paco, por exemplo, que queda dormido ao final do conto. Non é, o rato Paco. Por exemplo. Eu ás veces, pero outro na casa. E se queda aí dormido. Eu tiña unha amiga que tamén que facía contos e levaba unha cesta con ela. E nesa cesta di que levaba un poliño que facía ruido. Era destas cousas que se mercan que cando se move fai pío, non? E se está quieto non fai nada. Entón, eso utilizaba todo o rato. En canto se desmandaba un pouco a xente, decía, que se vai despertar e tal. Sobre todo cos moi pequenos ese tipo de cousas funciona, vale? Se non se abusa, claro, chega un momento que xa non cola. Pero, máis ou menos, se se administran correctamente. Ora, o principal é que vos decía. O principio, isto é como estos que tocan para que as serpes suban así, estos... A voz e a vosa expresión ten que ser o elemento fundamental e despois nos podedes apoiar en outras cousas, como todas estas que falamos. Bueno, que vos parece se poñemos outro? Perfecto. Eu, por exemplo, do Óscar
tamén eu contei o conto de Un becho estrano. Pois Paco conta moi mira. ben. Paco conta moi ben, ten como unha canción, verdad, Paco? Para Sí, unha canción, claro, porque o libro é moi bonito, que pasa? A hora de ter que expresar, digamos, bueno, estamos falando de este libro. No, ele decía o dun becho estrano, o do ovo, non? O que Sí, se que comeza... sí, Sí, se contaba, No, ese non cheguei a contar, se sei que te referías a eso. Os nosos compañeros do norte e iso transformaban como, iban facendo como unha especie de música, vale, unha rima, iban transformando esa rima como nunha canción. Algo parecido o que fixo Paco con ese outro, solo que nese non houve necesidade de engadirse palabra ninguna. A propia letra do conto era suficiente como para contar e ir apoyando a súa música. Vale? E ti como facías? Eu cunhas marionetas que empezaban sendo un ovo, logo a Genial. seguinte tiña un... Iban aparecendo cousas e despois ibanlas quitando e No, quedaba o ovo, non? eran distintas todas as marionetas. Era, por ejemplo, una marioneta un huevo liso, luego otra tenía una nariz, por ejemplo, vale. la otra dos ojos. Porque isto que comentabas que facía Olaya tamén é interesante, porque o mesmo xogo do libro, estes son libros de sumar, dicir, a literatura tamén se suma. Sí, na literatura hai sumas e hai restas, e en este libro hai sumas E restas. e hai restas, porque hai elementos que se van engadindo e hai elementos que se van... Olaya también nos dice que ese, por ejemplo, era un libro como redondo, o sea, que nunca se acaba porque siempre vas a ver. Exactamente, es como el conto de la buena pipa. ¿Qué Sí. es el conto de la buena Sí. pipa? No, Claro, ahí son contos que no se acaban nunca, Sí. ¿vale? Podemos poner, por exemplo, ese outro de exemplo, o de quen é ese becho, que vos parece se decimos a Paco que nos diga como fixo? O que é este becho, este libro é un libro de Carmen Queral, que ten unhas ilustracións preciosas, que vos vou enseñar. Fala, bueno, pois a temática son bechos, non? Aquí recorrimos outra vez ao meu enchufe en Calandraca, pois para facer exactamente o mesmo. Teño un libro de bechos moi grande, moi grande. Por que? É importante telo porque toco con a man e manipulo con outra. Digamos que facemos varias facetas ao mesmo tempo, non? Só falta facer algo cas orellas. Claro, pero pouco a pouco, xa se todos andarán. É un acordeón, sí, é un acordeón. Ya, yo no leímos ese libro. Aquí neste conto queres ver que a diferencia do que contabas do ovo, ou a diferencia deste, Paco necesitou engadirlle algúns elementos ao texto para, digamos, redondear a canción que fixo para o libro, vale? Isto tamén é unha cousa que está permitida sempre que non se altere a estructura narrativa, vale? Neste caso non se altera porque... Por exemplo, inventarlle finales que non están no conto. Podería ser, inventario... O que pasa é que quizás inventarle un final é máis Está modificado porque... É que se nos debo o caso na clase de... Se nos debo o caso na clase de, pois, de algún que quiso cambiar algunha palabra, eu dicía que, pois, estaría primitivo. E despois o caso de cambiar o final, ou meter un final que non... Sí, claro, bueno, hai veces que algúns finais poden ser cuestionables. O que sí que... En algún caso... Pasa que, bueno, metes en un terreno a veces un pouco claro, complicado. aí, exactamente. Sí que son partidario de, a ver, de escoller o conto adecuado, sobre todo son contos tradicionais, pois que son contos que nos chegaron a nós depois de tantos anos de decantarse, é dicir, é un conto que ten tantos anos que foi tendo a forma que ten a base de quitar elementos e deixar o esencial, non? Entón, neses casos é moi complicado cando se alteran, porque a veces se quitan elementos que son esenciais, como se quitamos un pilar dunha ponte, non? Se cada como se derrumba, non? Entonces, sí que hai contos que a veces, sobre todo contos de autores novos, que a veces necesitamos completarlos con final. Eu recordo, por exemplo, de Cerca, que era duns nenos, dun coello e dun pato, que sempre se cruzaban e nunca se saudan. E o conto acaba así, como un final... Pero, sin embargo, na última páxina, ves os dous bonecos, os dous personaxes, pois xogando, tomándose un café. Entonces, dáse para inventar finais alternativos. Por qué? Porque o propio autor xo está pedindo no texto, na ilustración. E información que nos dá a ilustración, pero que non nos dá o texto, e nos podemos facela, non? Pero bueno, eso depende en cada caso, non? Neste caso é importante tamén na hora de que tedes un conto diante,
de que sempre quede plasmada un poquinho a vosa impronta. Explícome, a vosa impronta é a vosa personalidade, a vosa xeito de entender e de expresar ese conto. Hai contos que poden ser moi terribles. Oye, un exemplo, imagínate, Tío Lobo. Tío Lobo é un conto que así como dunha nena que é super malvada e un lobo e que... Mas que malvada é mentireira. Claro, e o lobo acabase papando a rapaz. É dicir, isto, en teoría, pode ser para un neno pequeno. Que pasa? Hai que saberlo plantexar dramáticamente, con determinados, para que non sexa tan doloroso. É dicir, doloroso non é, simplemente que realmente merecido. Entón, bueno, tens que facelo suficientemente suave ou suficientemente asimilable por todos para que vexan como, vamos, non pasa nada, non é nada terrible. Para contarles nenos de 3 anos, o mellor, porque ademais é moi longo. Pero sí que un conto aos de 5 encántanes. Porque eu vos planteis unha cousa. A vos non vos encantáis nas montañas rusas? Sí. E dá algo de... No, non dá algo de cosilla. Cando vas aí, que parece que te vas a estrellar en estrellas. En la barriga, a todos nos gusta un pouco o ver as pelis de medo. Non vos gusta ver pelis de medo? Sí, o medo é un elemento tamén que nos pode divertir hasta certo punto, non? Entonces, eso está na literatura, sobre todo nos contos populares. Hai contos que xogan con ese elemento tamén e que axudan tamén os nenos a superar os seus propios medos, vale? A unha determinada idade. Pois Tío Lobo é un deses contos. Eu recordo os meus fillos encantaba ese conto, porque era un medo, pero que claro, que despois se la comió. Te cagas así de medo, pero despois vas a xogar a pelota ou facer outra cousa, xa pasou. É como a montaña rusa, sabes da montaña rusa? Sabes aí todo, verdad? Claro. Bueno, pues ese tipo de cousas, sabedes? A veces depende un poquinho tamén de cada público. O meu fillo contei a primeira vez e dixo, non volvemos a contar nunca máis. Non, quedou clausurado. Sin embargo, é un conto que normalmente funciona. Cada un de nós ten as súas preferencias e ten as súas, digamos, manías ou fobias personais e que realmente nos contos se ven reflexados e que para un lle pode dar moito medo, outro non. Claro, vamos a ver que son as 5 e 5. As 2 e 5, perdón. Vale. Ben, salen e media, non? Bueno, pero terminamos un poquinho antes, Vale, ben, nos vamos a dar un poquinho de... Simplemente unha mostra. Vamos a facer inteiro, vamos a facer uns cuantos e ao final. Isto é unha presentación, é dicir, sempre vivimos rodeados de bechos por todos os sitios, entón entendemos que os bechos realmente parecenos todos iguais, pero se nos fixamos un pouquiño, podemos ver que os bechos non son todos iguais, ni moito menos. Porque podemos atopar, por exemplo, bechos moi pequenos. Hai bechos moi pequenos. Hai bechos moi pequenos. Hai bechos moi pequenos que les gustan moito aos nenos. Eu pensei que becho é. Eu pensei que becho é. Bechos moi pequenos. Pero podemos atopar uns bechos moi distintos, como por exemplo os bechos de lunares. ¡Ay, qué bonitos de lunares! ¡Ay, bechos de lunares! ¡Ay, bechos de lunares! ¡Ay, bechos de lunares! ¡Hay en todos os lugares! Eu pensei que becho é. Eu pensei que becho é. Bechos de lunares, qué bonitos con todos esos. E aparte dos bechos de lunares, podemos atopar outros bechos moi extraños, que son os bechos... os bechos con 1000 rayas! 1000 rayas! ¡Ay, bechos con 1000 rayas! ¡Ay, bechos con 1000 rayas! ¡Ay, bechos con 1000 rayas! Que lles gusta moito a praia! Eu pensei que becho é... Eu pensei que becho é... E agora vou vos presentar uns bechos, é moi importante a dramaturgia, como podedes ver. Uns bechos que son dos meus favoritos, porque son uns bechos moi divertidos e moi graciosos. Son os bechos... ¡Os narigudos! ¡Sí! Me cantan así. ¡Ay, bechos narigudos! ¡Ay, bechos narigudos! ¡Ay, bechos narigudos! Que sempre estáis seguros. Eu pensei que becho é. Eu pensei que becho é. Os bechos narigudos, sí, que nariz máis loco. Está moi ben. E agora veñen uns bechos
que se parece moito, moito a todas e a todos vos. Porque somos bechos... ¡Larpeiros, sí! ¡Ai, bechos, larpeiros, larpeiro! ¡Ai, bechos, larpeiros, sí! ¡Ai, bechos, larpeiros! ¡Que momento bandei! Pensei que becho é... Pensei que becho é... Ben, e así pasaríamos uns bechos e outros máis. O que fai é inventar unha rima, como un pareado para cada becho. Dice larpeiros... Claro, por exemplo, agora hai bechos elegantes que se creen moi importantes. Por exemplo, neste caso, os bechos sabichóns sempre saben a lección. Os bechos nocturnos, aquí sempre lle fago, hai que cantar baixiño, porque de noite se te está dormindo. Hai bechos nocturnos que coñecen todo o mundo, e aquí ao final, para darlle énfasis, empezamos a darlle. E agora chegamos a uns bechos impresionantes, espectaculares, porque temos bechos con 100 pés e moitos zapatos. Con 100 pés! E imos aumentando, aumentando. Claro, con 100 pés. Se pensabades que este era o máis espectacular, iso nada. Porque vou vos presentar o becho máis espectacular de todos, porque hai bechos que teñen rodas en lugar de ter pés. Rodas! Hai bechos que teñen rodas e ao final rematas. Ben, pois ata aquí todos os bechos, porque xa falamos que había bechos columnares, rayas, larpeiros, elegantes, están todos. Que me estaba esquecendo dun becho. Dun becho é probablemente o becho máis becho de todos os bechos. Sí, porque hai un becho do re mi, hai un becho do re mi, hai un becho do re mi, o becho máis becho de todos, ese becho es ti. Sí, mira, ves, bechos, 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 sí, noche de bechos. Sois todos unha pandilla de bechos. E así presentamos os bechos. Bueno, aí se bichedes, a canción está moi chula porque sabe compoñer cancións, pero vos podedes utilizar. Bueno, ahora xa esta canción xa é vosa. Xa podedes utilizar cando contedes este royalty free. Pero podedes coller outra musiquiña, que non fai falta a veces compoñer. A música tradicional, as cancións que sabemos, que nos aprenden na casa, o que aprendemos, os cancións de corro, que son estructuras rítmicas normalmente, como bastante flexibles, as podemos utilizar para os contos, vale? Entón, poderíamos buscar outra música seguramente que encaixar aquí e facer as rimas, e podemos utilizar a repetición, que Paco non fai, pero, por exemplo, os outros compañeros sí, repiten cada animal co público, incluso poderíamos, se nos fai moi longo, imagínate cos nenos de 3 anos, facer todos os bechos con todas as repeticións é moi longo, pero vos podedes decir, bueno, pues tal becho, tal becho, tal becho, me lo voy a saltar. Podedes poñerlle un fiso que quita e pon no libro para que vos axude e ao pasar a páxina, se esa páxina non se pasa. Vale, son como pequenos recursos que podedes utilizar. Bueno, máis cousas así, para ir rápido. Bueno, podemos serviros de instrumentos, sobre todo instrumentos de percusión, para imitar os ruidos, os sonidos da natureza. Por exemplo, no caso de Gato Guille, que é un gato que ten moito medo e aparecen os sonidos de moitos elementos da casa, do vento e tal, aí simplemente podemos utilizar sonidos de silbidos ou coñecedes o conto do gato elementos destes como se utilizaban na radio. É un gato que ten moitos medos porque escoita moitos ruidos. Entón, bueno, pues eses ruidos se poden representar físicamente con elementos que podedes levar con vos. Claro, vale. Despois da chuvia, cando chove, a chuvia, hai destos paus de chuvia que se poden facer incluso con botellas de grans de arroz. Vale, o sea, podedes inventar todo tipo de elementos que son aqueles elementos que se utilizaban antes para a radio, para facer os efectos sonoros na radio. Todo este tipo de cousas. Bueno, a música pode servir tamén, claro, no caso que vos decíamos dos outros compañeros que van dous, moitas veces a música, o acordeonista, o músico, fai como un colchón sonoro. Eu recordo cando contaban, por exemplo, Onde viven os monstros, e Alex vai construindo todo un discurso musical, vale, complexo, que vai acompañando a narración e que vai resaltando aqueles elementos de máis tensión, tal. Eso quizás é a parte máis difícil, vale? Pois na escola, podedes facer para determinados momentos, tedes os instrumentos supoño que na escola, os xilófonos e todo este tipo de instrumentos que funcionan moi ben para estas cosas,
pandeiretas, estos instrumentos, os pandeiros, estos instrumentos de percusión que funcionan guai. Por exemplo, no caso de Paco, utiliza a darbuca, que é un instrumento de percusión que ten aquí, para un conto. Iso porque as intensidades tamén se pode utilizar co pitocairo, cando vai a... Utiliza, en Imos cazar un oso, por exemplo, utiliza este instrumento de percusión, que pode ser un pandeiro, unha pandereta tal calquera, para facer, no conto veredes, vamos a facer un cachiño, para facer un paseo. Esta historia dun... Coñecedes o libro, non? No. Sí, non te contaron. Vale, pois imaginade, agora, normalmente a introducción é que convidamos a todos os nenos e a todas as nenas a vivir unha gran aventura, porque imos cazar un oso estupendo, ben? Pois, claro, porque, menos mal que estades vos, porque a min estas cousas dame moitísimo medo, así que, se me axudades, imos todos a cazar un oso, porque... Moi ben, porque imos cazar un oso grande fabu. Oh, que fantástico día! Ninguén lle ten medo, oh? Oso! E así seguiríamos máis para ali. Sigue. Pois imos alá! Un, dos, tres, catro. Un, dos, tres, catro. Un bosque escuro e grande. Por riba? No podemos pasar. Por baixo? No podemos pasar. Tenemos lo que? Atravesar. ¿Dispostas y dispuestos a atravesar el bosque? Sí. Pues preparámonos porque íbamos. Patán, patín, patán, patín, patán, patín, patán, patín, patán, patín. Muy bien, porque íbamos a cazar un oso grande fabu. Oh, qué fantástico día. Ninguén lle ten medo, oh? Pois imos alá. Un, dos, tres, catro. Un, dos, tres, catro. Unha treboada ventosa e xeada. Por riba? Non podemos pasar. Por baixo? Non podemos pasar. Pois terémola que? Atravesar. Dispostas e dispostos a atravesar a treboada? Sí. Pois, preparámonos ben, tapámonos e imos alá. Moi ben, porque imos cazar un oso grande fabu. Oh, que fantástico día. Ninguén lle ten medo a oso. Pois imos alá. Un, dos, tres, catro. Un, dos, tres, hey. Unha cova estreita e misteriosa. Por riba? Non podemos pasar. Por baixo? Non podemos pasar. Pois teremos que? Atravesar. Dixo nada, tenemos que entrar. Preparadas e preparados para entrar na cova? Sí. Pois atentos, entramos. Tap. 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 Que iso? Un
unos ollos brillantes, un nariz húmido, duas orellas peludas, un oso. ¡Rápido! ¡Salimos da cova! ¡Tic-tac, tic-tac, tic-tac, tic-tac! ¡Atravesamos la treboada! ¡Atravesamos el bosque! ¡Atravesamos la lameira! ¡Atravesamos el río! ¡Atravesamos la herba! ¡Queréis! Llegamos a casa, abrimos la puerta y subimos las escaleras. ¡Ay, no me echa la puerta! ¡Vais a por escaleras! ¡Echamos la puerta! ¡Subimos las escaleras otra vez! ¡Abrimos la puerta de la habitación! ¡Metémonos en la cama! ¡Yasmín! ¡A ver! ¡Llamar al médico! Y nos salvamos. ¡No iremos cazar osos nunca más! Colorín colorado, este conto está rematado. Muy bien. Seguimos con talo inteiro porque a verdade é que hai muitísimos elementos dos que estuvemos falando que se dan neste conto. Por un lado, a nivel musical ou digamos de instrumentos é sinxelo. Non necesitamos máis que un instrumento de percusión, pero ten muitísimos elementos de participación, de repetición, de complicidade, de interpretación. O propio libro está pensado para ser contado, vale? Mirade que ilustracións tan grandes, ten as onomatopeyas, quero decir, que é un libro fantástico para enganchar prácticamente a todos os nenos desde os máis pequeninos, vale? Bueno, como xa nos queda moi pouco tempo, vamos a poñer un par de exemplos máis para rematar. Igual que Paco puxo música para, utilizou a darbuca neste caso, para utilizar como retrouso dun conto, como un elemento que vai sempre acompañando o paseo. Por exemplo, fixo noutros contos, como no Pito Cairo, por exemplo, ou cal podemos poñer como exemplo? Pito Cairo, aí vai a música un pouco implícita tamén como efecto sonoro. É dicir, no Pito Cairo, coñecedes o conto do Pito Cairo? Bueno, ahora non vimos porque non nos queda tempo. Colledero na biblioteca, vale? Pero Pito Cairo é un conto popular que dun conto vos así por riba para que vexades unha cuestión práctica. O Pito Cairo, xa levedes o conto, o Pito Cairo é un pito que atopou un saqueto cheo de moedas de ouro e decidiu levarlle ao rei. Pero polo seu camiño atopouse primeiro con un río, despois atopouse con unha serie de dificultades. Entón, cal é o remedio do Pito Cairo? Se lo papa todo. Atopouse, sí, primeiro bebeu o río inteiro, sigue camiñando, entonces se vai cantando por el camiño. Mirad, este é un conto de tipo acumulativo, vale? Son uns contos tradicionais que van, seguro que coñeces algún, no que este pito vai tragando toda unha serie de elementos que despois vai a vomitar, diga, devolver. 2 minutos, e o vedes moi claro. Pito Cairo, aquí estamos metendo as voces, a interpretación, imaginade. Pito Cairo. Oh, e que vou facer con todas estas moedas? Xa sei, vou as levar ao rei para que lle reparta a xente pobre. Sí, eso farei. Que ben, teño polo menos 100. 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 É unha canción que non está no conto, pero que Paco utiliza como para facer o camiño entre os diferentes elementos como enlace. Que vos vai a servir ademais estas pausas musicais que vos decíamos que de alguma maneira vos serven para reconducir o auditorio, como vos pasou a vos, que cando había un despelote total, en canto Paco colla dar buca e empeza a facervos caminar a tempo, vos volvedes a ordenar. De acordo? Pode permitir que vos despelotedes noutro momento. A ver, é unha que vos desordenedes durante un momento, vale? E vos, o propio conto, esa dinámica que se establece de paseo e de traballo colectivo, vos volve a ordear, vale? E isto é así, e vos vai a facilitar este tipo de estrategias, vos vai a facilitar completar o conto, vale? Con éxito.
Isto vos pode valer como efecto no sentido de que, por exemplo, nesta dramaturgia, o Pito Cairo atopa, por exemplo, no camiño unha curuxa. Curuxa, curuxa, aparta o camiño, que teño que pasar. Pero a curuxa non se moveu ni unha soa pluma. Entón o Pito Cairo endereitou as plumas da cabeza, botou un paso para atrás e papouna dun só bocado, agarrou o seu saqueto e seguiu cara para palacio. Que ben, teño polo menos ben. Que ben, teño polo menos ben. Utilizamos esta canción, pero utilizamos o acordeón para darlle énfasis e dramaturgia, digamos, neste caso, a escena, cando vai pouco a pouco, achégase. Neso profe de música seguro que vos axuda. Que pasa? Que falábamos dos instrumentos Con nenos pequenos ten que ser todo moito máis suave. É dicir, aquí con vos facemos máis heavy, pero claro, é dicir, podese facer cousas que tamén pode valer como moito. A ver, vamos a ir acabando porque Quedan 5 que queda moi pouco minutos. tempo. sí. Que vos decía, este tipo de cousas a vos é vos máis fácil facelo entre dous, cando menos. Un que se encarga mellor de poñer a música e outro que se encargue da narración, porque facelo todo no tempo é complicado. Bueno, por último vamos a poñer outro exemplo, e xa con eso nos rematamos, porque poderíamos estar aquí horas e horas poñendo exemplos, pero bueno, é complicado, porque é moi sinxelo e é complicado un tempo, depende como se enfoque. Bueno, eu quería que Paco nos cantara unha canción que ele utiliza, que compuxo para Despois da chuvia, que fai con ukelele, que é unha canción que ele crea puntualmente para un momento do conto, vale? Despois da chuvia foi o último premio Compostela de álbum ilustrado, que é do autor Miguel Ferro, e fixo un libro en torno á chuvia, onde o personaxe protagonista é un raposo. O raposo quere facer unha serie de cousas e nunca lle deixan porque é moi pequeno, ata que, ben, despois dunha serie de peripecias en que non lle deixan facer nada, aventuras, pois ao final, pero que te refires, o da lúa ou a última? Da cova? Non, eu me refería á canción, digamos, a canción que compós para a canción do raposo, vamos. Claro, tamén para rematar o conto e para facer participar a todo o público, vale? E desta maneira tamén nos podemos, que é unha canción para participar todos e que nos podemos despedir con ela, porque xa os tenes que comer, me parece. A idea é que remata. Bueno, a idea é que o raposo logrou levar estrelas para a cova, non? Que o que querían, luz na súa cova e consigue esas estrelas. Entón inventei unha canción, como festa final, non? Na cova temos estrelas, todas moi cerca de mí, a boca aberta mirando para elas, que fan camiños de